Hablaba antes de las economías domésticas, ¿no? De esos recibos, digamos, las dificultades que hoy más que nunca tiene la gente, y si hablamos de eso hay que hablar sin duda del principal problema, no solo en la comarca de Ferrol, ¿no? Sino en más lugares como es el desempleo. Yo hablaba al principio de ese pequeño respiro que parece que han dado los dos últimos meses, marzo y abril. Desde el BNG esa bajada del paro se ve como una tendencia o simplemente como algo puntual, ¿no? Coyuntural del momento. No, é algo, a ver, a verdade é que nos moitas veces, e eu creo que dende calquera formación ou organización, moitas veces tamén queremos falar en positivo, non? Queremos que hai saída para esta situación. O que pasa que pensamos que o camiño non é o que se está percorrendo, non debe ser ese o camiño que se debe percorrer. Que pasa? Como di o outro, non? É que aquí xa non queda máis que destruir. É dicir, ten que chegar un momento en que cheguemos xa, por así decilo, que non pode baixar máis. Iso xa non pode dar máis de sí. A comarca para nós eso é simplemente un dato puntual e cíclico que se produce, pero a ver, a comarca está en máis de 21 desempregados e desempregadas. Estáse desangrando, está morrendo escoada da súa mocidade. Quer dicir, Ferrol está sendo abandonada pola súa mocidade. Entón, que futuro ten unha cidade cando está abandonada? Eu outro día estaba consultando as pirámides de poboación. Bueno, e aquí o grupo de poboación máis numeroso é entre 50 e 60 anos. Quer dicir, temos unha poboación tremendamente envellecida con todo o que el supón, temos unha mocidade que está abandonando a nosa cidade e comarca, e temos, ademais, en riba da mesa, perspectivas moi negras ao respecto da creación de emprego nesta comarca. Porque antes falamos do naval, pero hai, por así decirlo, sectores que tiñan que pular, sectores que agora mesmo tiñan que funcionar na comarca, que tiñan que ser de alguna maneira motores desa diversificación que tanto nos falaron e que non están tendo nin o pulo, nin o apoio, nin se están tomando as medidas aceitadas para que iso sirva como creadores de nicho de emprego, como que sexan auténticos nichos de emprego. Estou falando das enerxética, por exemplo, do sector enerxético, poderíamos falar do tema eólico, poderíamos falar do tema do biodiésel, poderíamos falar de moitos sectores. E despois houve sectores na nosa comarca que se abandonaron. É dicir, temos un claro exemplo en todo o país do que está pasando co sector primario. É inconcebible o que está acontecendo co sector primario no noso país. Quer dicir, éramos produtores, eu me acordo moitas veces cando oíamos aquela famosa frase de que Galiza era a despensa de Madrid. Bueno, pois hoxe resulta que temos que comprar fora patacas, verduras, en fin, impensable. Bueno, entonces están desenvolvendo políticas que para nada están sendo motores que sirvan de motores económicos e de creación de emprego. E iso é un problema tremendo. E temos un sector que para nós é o corazón desta comarca, como é o sector naval, que desde logo está nos dando, pois por así dicilo, un banderillazo sobre outro. Non nos están dando hasta que nos dean, como din, pois o remate, non? Hasta que nos rematen. Entonces, que hai saída? Sí. Dende logo, dende o Bloque Nacionalista Galego, nese sentido, queremos marcar un punto positivo. O que pasa co camiño que se está percorrendo é en dirección contraria. As políticas que se están desenvolvendo son en dirección contraria. Hemos hablado en estos minutos de diferentes sectores, ¿no? Y aspectos que tienen que ver con la crisis económica. Me voy a referir ahora al concepto de crisis cultural, ¿no? Mañana, como yo comentaba, se celebra el Día de las Letras gallegas. Si hablamos de la cultura gallega, ¿se puede decir que también atraviesa una crisis de alguna manera, debido, no sé si al trato de las administraciones? ¿Cómo ve el bloque, ¿no? La situación de la cultura gallega y el trato desde las administraciones públicas, ¿no? Bueno, eu creo que resumiríamos todo nunha frase. Non hai peor cousa que aquel que renega do seu, non? Temos un goberno galego que renega do seu. Entonces, empezando por iso, eu creo que a situación é moi complexa e moi complicada. Xa non falamos de recortes ou así dicilo, non apoios a propia industria galega de creación de cultura galega, que é unha industria máis, que se podería entender como un motor máis, senón que, ademais, eu creo que de alguna maneira se está atacando directamente a cultura, a nosos signos de identidade, e se está atacando, desde logo, ao noso idioma, non?
Entonces, bueno, están acontecendo, eu creo que o vemos en Ferrol, o vemos desde a propia Xunta de Galiza, que desde logo o ataque frontal, e ademais sin ningún tipo de disimulo, non? Entonces, bueno, ante isto, pois o único que nos toca é confiar na xente, que a cultura siga vivindo a pesares do que está acontecendo, a pesares dos ataques das distintas administracións gobernadas por un Partido Popular máis reaccionario que nunca ao respeito do que é a identidade galega, e creer que realmente o poder do pobo é o que está destinado, ou por así dicilo, que ten como objetivo defender e manter a nosa identidade e cultura, porque desde logo polas vías da administración pública e deste goberno non o vamos a conseguir. E o idioma galego non deixa de ser pois un máis, non? Para nós, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego é unha bandeira, para nós é unha bandeira, o noso signo de identidade e o que nos fai ser galegos, non ter unha lingua como a nosa, e que está en peligro. Que dicir, desgraciadamente temos que dicir que o galego está en peligro de extinción tamén, porque os falantes van diminuindo, os nosos mozos e mozas non se desenvolven na súa vida cotiá en galego, os nosos pequenos e pequenas, desgraciadamente, non teñen un ensino na súa lingua nai. Vemos o que se está desenvolvendo co novo proxecto da lei educativa, con esa LOMCE, a agresión frontal, ademais, a nosa cultura e ao noso, por así dicilo, ao respeto á diversidade plurinacional que existe no Estado español. Entón, son un cúmulo de cousas que fan moi difícil que a lingua e toda a cultura poda brotar, non? E, bueno, estamos vendo tamén o que están acontecendo no propio sector. Vemos como se reduce, por exemplo, dende a propia Consellería de Cultura a dotación a partida orzamentaria para levar a cabo traducións, producións e publicacións en lingua galega. Vemos o que está acontecendo nas propias escolas, co tema do idioma. Vemos o que está acontecendo dende a propia industria teatral, escénica ou gráfica. Vemos o que está acontecendo en todo, porque, como dicía ao principio, non hai peor cousa que un goberno, neste caso o goberno galego, que renegue de selo. E por enriba de todo é galego. E iso debería ser tremendamente, non como utilizalo como unha arma que tanto acusan, non? De utilizar o idioma ou a propia cultura como unha arma, e non se trata de ser máis galego que ninguén, pero o que hai que defender é sobre todo un patrimonio que consideramos que xa non é só noso, non é un patrimonio da propia humanidade. E así nos lo dixeron, incluso desde a propia Unión Europea, onde nos deron un toque de atención dicindo que, ollo, que había que respetalo, que había que cuidalo e que había que promocionalo. E mañán é un día para celebralo, ou de alguma maneira para reivindicar esa loita, porque ao final estáse convertindo en unha loita a defender a nosa cultura e defender o noso idioma. Pero temos que estar todos os días co galego na boca, temos que estar todos os días orgulloso de selo, porque non hai peor cousa, e volvo a repetir, que renegar de ser o que es, non? Pues veremos mañana cómo se celebra ese Día de las Letras Gallegas. Mercedes Tobío, responsable del Bénega Comarcal, ha sido un placer tenerla aquí nuevamente. Gracias por haber venido a Espacio Abierto. Moitísimas gracias a vos, gracias a todos. Boa tarde. Y a ustedes también, buenas tardes. Nosotros, como ya saben, volvemos el próximo día y ya saben que nos tienen en internet, en esa web de tvferrol.es, en el espacio de televisión a la carta. Muy buenas tardes y hasta luego.